española que se chamaba La Segunda Oportunidad. Era un programa sobre accidentes de tráfico, entón un tipo que vai conducindo e de repente distráese porque vai falando ca muller ou vai falando ou tal, e de repente choca. Non, é un accidente gravísimo. Entón, danlle a moviola segunda oportunidade. Entón, dille como ten que facer para evitar esa colisión. Nos aquí igual, vas a un departamento da Xunta, como me pasou a min, falas en galego, respondenche en castelán, pides o papel en galego, danche o papel en castelán, sigues en galego, e cando exixes o galego, a funcionaria díxome, ahora ya no toca. Ahora ya no toca. Eu naquele momento quedei, eu tan botado para diante, quedei desconcertado, alucinado, non sabía como reaccionar, e marchei, co rabo entre as pernas. Hai moita xente que chega a unha ventanilla e que recibe respostas e non sabe como reaccionar. Entón, nós, con este tipo de vídeos, imos dicir, segunda oportunidade, ahora vas chegar e cando che digan isto, que é o que lle tes que decir, que artigos tes que citar, como lle tes que pedir o nome, o número de identificación de funcionario e como tes que facer unha queixa contra ese funcionario. Incluso apertura de expediente, porque está no Código Penal. Está no Código Penal. E está na Lei da Función Pública, incluso en artigos que estes tipos non botaron abaixo. Vale, e está na Lei de Boas Prácticas Administrativas, e está en moitas outras leis, que tes dereito a que te atendan en galego. Pero se ti o pides, vamos, xa se pode poñer o funcionario nos cornos da lúa, non hai Constitución que sirva neses casos. De acordo? Pois unha especie de segunda oportunidade. Cando che diga unha animalada desas, como temos que reaccionar? Cando un profesor che diga, repíteme el trabajo porque yo en el gallego non lo domino. Facultad de Ciencias Sociais de Pontevedra, ano pasado. Repíteme el trabajo que yo el gallego non lo domino. Entón, o alumno colleu e repetiu o traballo. No, o alumno colle, volve con legislación, volve con alguén e non ameaza, pero dille o director, o profesor que sexa, neniño, artigo 4 dos Estatutos da Universidade de Vigo, vamos ao asesor xurídico da Universidade de Vigo que dirima este pleito. Non podemos ceder nunca máis, en nada, non ir de macarras, porque podemos ir de macarras, pero iso non nos leva a ningún lado. Temos a lei do noso lado, e temos a razón do noso lado, e podemos actuar de moitas maneiras. Ben, nada máis, non quero dicirvos máis, estamos nun momento difícil, como se repetiu aquí, como se dixo aquí, pero desde logo, se cada un de nós non cede, e ademais combate alegremente, non poden con esta república da multitude que somos as persoas que amamos o noso idioma. Grazas. Ben, pois agora aquí que o citaches, recórdoche que o venres pola mañá, ás 9 da mañá, temos aquí a Anxo Lorenzo, e poderás volver a formularlle as preguntas. Non podo estar, que teño clase de 9 a 11 e ás 11 marcho para o Bierzo, que temos alá unhas xornadas, pero sí que quero recordarvos dúas cousas, dúas mentiras que está repetindo Anxo Lorenzo por aí. Esquecíame, decíllelo calquera de vos. Anxo Lorenzo está dicindo, hai un informe do Consello Consultivo de Galicia que dixo que o decreto anterior, o decreto do 50%, non estaba axustado a dereito. Si é certo, pero dixo por varios motivos. Un, porque non fora informada a Academia nin o Consello da Cultura. É preceptivo darlle a informar, inda que non son informes vinculantes. Dous, díxolle que os nenos podían falar na clase o que lle dera gana, que os libros podían ser no que lle dera gana e que os pais podían influir na lingua. Iso dixo o dictame do Consello Consultivo que o fixo. Vamos a ver, as cousas non son inocentes. O ponente dese dictame foi Antonio Carro e Fernández Valmayor. Sodes moi novos. Antonio Carro e Fernández Valmayor foi o único diputado do PSOE que no Parlamento galego se negou a falar en galego. A ver quen é Carro Fernández Valmayor. Pois ese señor fixo un dictame en contra do decreto do 50%. Pero é que despois unha señora toda fina da Coruña, de AGLI, Asociación Gallega por la Libertad del Idioma, recorre ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e o Tribunal Superior di que non, que é legal que os nenos teñen que falar na clase na lingua da aula. O libro ten que ser na lingua da aula, senón sería un despropósito. E terceiro, os pais non pintan nada no ensino.
é máis vinculante unha sentenza, é vinculante unha sentenza dun tribunal, non un dictame que pode facer calquera, porque dictames e informes fainos calquera. Non son vinculantes. Entón que non veña o señor Anxo Lorenzo dicindo el Consejo Consultivo fai o que lle diga o goberno. E ás veces non, como neste caso. Pero non é vinculante. Vinculante é unha sentenza. De acordo? Iso porque xa yo in varias veces. Fártame, sinto moito. A min o de Anxo doeme no corazón, de verdad, porque é amigo meu. Hai 25 anos que somos amigos. Non sabedes o que me doe velo actuar como está actuando. Para min é sangrante. Non o conozo. Non o conozo. Por iso, gustaríame estar mañá, xa yo dixen en Ecolingua, xa yo dixen unhas cantas cousas, de verdade que a min produce unha tristeza infinita que alguén co que compartín tantas cousas, tantas batallas e tantas trincheiras este ano lado escuro.